Gabriel Alén supervisou as obras de mellora no exterior do edificio administrativo da Xunta en Pradolonia, sede da Delegación Territorial da Consellería de Medio Rural e do Instituto de Seguridade e Saúde Laboral de Galicia. As actuacións, cun investimento de máis de 90.000 euros, consistiron na creación dun novo itinerario peonil desde a rúa Villa Amilda e Castro ata a entrada do edificio, facilitando no seu perímetro un aparcadoiro máis cómodo e accesible. Comenzamos ao ano pasado mellorando as fachadas do edificio, tamén coa instalación dunha das mellores salas de coordinación antiincendios que pudemos visitar xa na primavera do ano pasado e que xa, por desgracia, hubo que utilizar, empregar este verán pasado, e continuamos ahora pois, co que é a zona de acceso peonil e a zona tamén de acceso de vehículos, con renovación de toda a capa de rodadura, renovación tamén dos circuitos de acceso peonil hacia o edificio principal, ao mesmo tempo pois, que se ordenaban pois, o que as sardineiras, tamén se ordenan e se canalizan soterradamente pois, esas canalizacións de agua, tanto para os hidrantes, para motobombas, como para o propio edificio, que xa estaban, a verdad que necesitaban unha renovación xa, e tamén a canalización eléctrica para vehículos eléctricos.